Ola, somos Julia, Olivia, Inés e Rosalía e hoxe imos falar de Italia. Imos contarvos algúns datos curiosos sobre este país. Italia é un dos países máis antigos de Europa. Ten moitas illas como Sicilia, Cerdeña, a illa de Elba, Capri, Ischia e Procida. Un dos deportes máis coñecidos en Italia é o fútbol, pero tamén destacan outros deportes, como a patinaxe artística sobre rodas. Italia ten monumentos moi importantes, como o Coliseo, a Fontana de Trevi, a Galería de Vittorio Emanuele II, a Torre de Pisa e a Ponte Vecchio de Florencia. En Italia viven aproximadamente 59 millóns de habitantes. Algunhas persoas famosas de Italia son Leonardo da Vinci, Miguel Anxo, Xulio César, Dante Alighieri e Marco Polo. As comidas típicas de Italia son a pizza, a pasta, o tiramisú e tamén o salame. A bandeira de Italia ten 3 cores, verde, branca e vermella. Esperamos que os gustase coñecer estes datos curiosos sobre Italia.